o Seminario de Onomástica da Real Academia ditaminou mudarlle o nome ao concello oficialmente denominado ata hai pouco como A Cañiza e restaurar a forma patrimonial e xenuinamente galega do nome na forma A Caniza. Históricamente, desde que se fundou a parroquia no século XVIII ata a actualidade, nos registros escritos aparece de maneira case sistemática a forma castelanizada, pero na fala sobreviviu non só no lugar, senón sobre todo nos arredores, a forma patrimonial caniza. Dispoñemos ademais de abundante documentación histórica desde o século XVI nos foros e apeos do Mosteiro da Franqueira, que exercía señorío sobre a parroquia de Baleixe, a cal pertencía o lugar chamado a Caniza, que posteriormente se converteu en parroquia e finalmente en concello. A parte desta documentación da Franqueira, dispoñemos tamén do libro de defuntos da parroquia de Baleixe, correspondente a todo o século XVII, e ali aparece reiteradamente o topónimo coa forma Caniza, cando aínda era, ou A Caniza, cando aínda era un lugar da parroquia de Baleixe. Caniza, igual que o masculino canizo, son sustantivos comuns no galego e así figuran nos dicionarios, aplicados a obxetos ou estruturas feitas cun tecido de varas ou canas. Nalgúns casos funcionan como sinónimos de cabazo, cabaceiro, hórreo, en outros casos como pantallas para protexer os cultivos do vento. En calquera caso, caniza é un derivado de cana, castelán caña, en latín canna, a forma normal do galego é cana e caniza.